La Oficina del Turismo del Concello albergó hoy la presentación de la guía de ocio y compras de Compras por Ourense Centro, una publicación destinada a los turistas que visiten nuestra provincia para mostrarles el potencial comercial de la ciudad, así como sus riquezas arquitectónicas y naturales. Ofrecer aos viaxeiros unha visión conxunta de comercio do pequeno comercio nun contexto espacial que é a cidade histórica de Ourense. A través da sección Un paseo pola cidade propoñemos un itinerario na que están entremezclados os mellores comercios cos monumentos, os museos, as prazas, as burgas e os edificios máis singulares da cidade. De Compras por Ourense contiene información sobre los establecimientos comerciales y de servicios que el visitante puede encontrar en nuestra ciudad, incluyendo rutas que se proponen a los viajeros. Tanto desde el INORDE como desde la Concejalía de Comercio del Concello de Ourense aplauden esta iniciativa, ya que consideran el comercio como un pilar básico a la hora de atraer visitantes. É unha guía. O consumidor hai que guialo, hai que facerle fácil o acceso aos sitios, e esta é unha fórmula de facelo. Nós apostamos sempre por centro comercial aberto, apostamos por iniciativas competitivas como esta e sempre estaremos coordinados para calquer produto que lance ao mercado. Gracias. Entendemos que o comercio non debe de ser Ourense, o comercio de Ourense non debe de ser o que é un recordo para o turista, non. Ten un reclamo moito máis importante, o comercio dentro do noso país. A cidade de Ourense ten un comercio de moita calidade e diferenciado, moi diferenciado do resto das cidades galegas, pero tamén ten un reclamo importante en todo o norte de Portugal.